Pois esta historia está basada nun conto que me achegaron 4 magníficos percusionistas nunha tarde de choiva. Moita choiva! E tronos! No teleclube de Tantarantán. Un conto que lles pasara nunha viaxe que fixeran despois de rematar a súa carreira. Estes 4 percusionistas viñan dun pequeno pobo que se chamaba Tantarantán. Un pobo onde se cría que nacera a muñeira. Sabedes o que é a muñeira? Ese ritmo tradicional que se emprega para bailar, alegrar e mesmo ligar nas romerías galegas. Que mo digan a min. A muñeira é moi doada de tocar. Escoitádeme. Tantarantán, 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 tantarantán. Veña, agora vos comigo cantando e percutindo nas pernas, como fan os nosos amigos da banda. Tantarantán, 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 tantarantán. Moi ben. Antes de seguir ca historia destes 4 percuteiros, imos facer unha paréntese no tempo e viaxar ao pasado para explicarvos onde estaban os sons percusivos da época dos vosos avós, tataravós, tatarataravós, lonxe desas baterías de rock e deses sons de vehículos a motor que hoxe coñecedes. Pois, amigos, os ferreiros, zoqueiros, labregos e titiriteiros eran os percutores que enchían as tabernas de ritmos en Tantarantán. Mirade e escoitade e veredes como xurdiu a muiñeira. Ai, que recordos me trae a historia destes 4 circenses da percusión. Como vos dicía, recén rematados os estudios de percusión, os nosos percuteiros lanzáronse nunha viaxe que sería moi importante na súa carreira. Madrid, fermosa e céntrica cidade de España, sería o seu primeiro destino. Unha lenta viaxe en tren sería bo momento para ir pensando que ver en Madrid, cidade onde estes músicos de banda sabían que se encontraba a afamada Banda Municipal de Madrid. Nada máis baixarse do tren, deronse conta de que era o día do Pilar. Vaya, festivo en toda España, e día no que as forzas armadas desfilan polas rúas da cidade. Pois non lles quedou máis remedio que ver un multitudinario desfile. Aínda que ao lonxe escoitábanse tamén tambores, polo que se animaron a darlle unha visual.
¡Qué coordinación! ¡Impresionante! Bueno, deixémolo en espectacular. Esa mesma noite estaba a Banda Municipal de Música tocando no Teatro Monumental de Madrid. Sí, ese teatro que sae na dúas nos concertos dos sábados pola mañá. O programa era do máis fascinante. Para comezar, o Bolero de Ravel, con esa introducción de caixa dende o máis pianisísimo posible. Peza que pon nervioso a calqueira percusionista. Escoitade, escoitade. Queredes sentir o nerviosismo do percusionista? Pois atendede. Percutide con un dedo na vosa palma tal e como vos vai exemplificar o director da banda. Son 3 cortos e pianisísimos golpes. Tedes que pensar que cada un que vai fora do ritmo sería un supererro para estes grandes músicos. Atendede ao celebérrimo director da banda. Moi ben, case perfecto. Pero agora con música. Tranquilos, que xa vos dá a entrada o director. ¡Bravo! Gracias, maestro.
Agora xa entendedes que o silencio que se vos pide nun concerto é para que os músicos se poidan concentrar. A segunda parte do concerto era bastante máis animada, nin máis nin menos que Carmen de Bizet, unha peza inspirada no folclore de España. Aínda que quedaron un pouco sorprendidos co que facían os percusionistas. Non parecía que tiveran moito interese. Mirade, mirade. Bueno, parece que acabaron xuntos. Aínda boé. Por certo, enteráronse os meus compañeiros de que esa banda precisaba dun platilleiro. Imos facer unha proba. Cando o director marque, tedes que dar 2 platillazos coas vosas palmas como estes que ides escoitar agora. Chan, chan. Pois agora, seguid as instruccións do director. A ver se vos damos recomendado. Ui. Bueno, xa vos chamamos. A súa estancia en Madrid aínda se ampliaba un día máis, porque non se querían perder o musical que tanta xente vira en todo o mundo. O Rei León. Soa vos, verdade? Acordadesvos do Hakuna Matata. As percusións deste musical eran impresionantes. Tambores de todo tipo, bombos, miles de efectos. Parecía que estábamos no medio da tribo dos Mursis. Por certo, sabedes que de África ven o primeiro tambor, a primeira marimba e moitos instrumentos máis. Non? Bueno, pois agora xo sabedes. E sen máis...
Matanga, mandanga, mandinga. Vamos a ver. No, pero... ¿Cómo lo baja por las escaleras? Agora entendo por que din que África é a nai da música. Meu Deus! Os nosos amigos, os percuteiros de Tantarantán, seguían a súa viaxe polas paraxes de España. Nesta ocasión, cara ao sur, concretamente, Sevilla, berce do flamenco, onde a percusión ten moito, pero moito que dicir. Palmas, taconeos, berros... son sinais máis que importantes para que esta música poida fluir. A viaxe deulles para organizar este día en Sevilla, e o que parecía claro é que un tablao flamenco entraba nos planes.
Miña nai, a verdade é que calqueira non baila con este ritmazo. Elerele, elerelele, elerelele. Ole, ole, arsa, que arte! A verdade é que con tantos bons espectáculos, os nosos veciños de Tantarantán estaban sobresaltados, non me extraña. De feito, un deles contoume que esa mesma noite tivera un soño onde aparecían no medio dun espectáculo oriental cuns bombos vermellos ou algo así, e que se asemellaban moito ao bombo galego, pero que se facían chamar odaicos. Quedei matinando un anaco e parecía que podía imaginar o que me decían os meus colegas de Tantarantán. ¿Por qué tarda tanto? Truco, truco! Fuà, fuà, fuà! Batte! E fuà, fuà, Allora!
Boom, boom. Boom. Boom, boom, no. O día seguinte tomaron un novo rumbo, cunha parada en Valencia, porque había que visitar o Palau das Arts, onde milleiros de turistas fotografiaban un mamotreto branco grande como a Catedral de Santiago. É igual, o caso é que ali atoparon uns músicos húngaros que facían auténticas virguerías con botellas de vidro. Sí, botellas de vidro e un instrumento que... como vos diría? Asemellábase moito ao caldeiro de reciclaxe da miña casa. E tiña unha vara que se me facía coñecida, porque nalgunha revoltura que teño feito, a mamá ensinábame como instrumento instructor e dictatorial. Creo que vos soa, non? Mais adiante entereime de que ese instrumento que atoparon os meus amigos se chama contrabacia. E tiña un son moi parecido ao do contrabaixo. Penso que saíu a raíz deste. Oh.
No creo que sea una campana. ¿Por qué no? E chegaron a Barcelona, onde atoparon a Guardiola, que era de tan tarantán como eles. Xuntos planearon unha saída nocturna. Guardiola faloulles dunha discoteca na que poñían música en directo e pareceulles a mellor opción. Escoitade esta banda que facía bailar a tos coxos. A parte, contaba cunha sección brasileira super marchosa.
Chiquiri. A mí me gusta más esto. Vaya, vaya, que ritmote. Pois, ata as 2 da mañán bailando con esta superbanda. Xa era o quinto día e tocaba coller rumbo a casiña. Foran case 5 días dunha cidade para outra, vendo espectáculos do máis variopinto, pero a realidade levábaos a volver para Tantarantán. Mentres almorzaban, un dos percuteiros deu na prensa que o Gran Circo do Sol facía unha parada no País Vasco. E despois de preguntarlle aos pais se podían quedar unha noite máis, alá colleron tren para San Sebastián e... ¡vamos ao circo! ¿Lo ves?
Vaya circo, mi madriña, que enerxía! Ainda que parecía que había certa rivalidade entre os solistas. Non vos pareceu? O caso é que esta viaxe marcaría o comezo dun fermoso proxecto para estes grandes músicos. A convivencia deses maravillosos días levounos a formar un grupo e facer todas as súas músicas con percusión. Queredes saber como se chamaron? O Daico. Esperad un momento, porque antes desa maravillosa peza, eu pensei que nos iades a aplaudir, o Daico. Claro, pois saíamos aquí, preséntanos, tal... Bastante regulín. Non sei que pasa, se non vos gusta o modelo que trae. Ah, vale, espera. Parece que non, pero uns calcetís de cuello alto son outra cousa. Bueno, pois efectivamente somos o Daico. Sí, somos o Daico. Está chegando o final do espectáculo. Así me gusta, que non haxa que dicirvos nada. Pois é a parte mala. A parte boa é que chega o momento das presentacións, así que vou vos pedir un fortísimo aplauso para o tucán caribeño, malabarista das semicorcheas, dende Salceda de Caselas, Fran Troncoso. Seguindo unha dieta... Chaval, ¿y dónde viste que se de patadas esa pelota? Digo que siguiendo una dieta realmente desequilibrada... Pásame aquí. Seguindo unha dieta realmente desequilibrada, medrou así de forte o noso peculiar home forzudo, dende a Moa número 33, Merza, Juan Collazo! Bueno. Ele é o arlequín da percusión, chega sin piruleta, sin bicicleta, pero cunha pirueta realmente incompleta, dende Beade, Toñito Ocampo. Aí estamos, ese deportista. Bueno, para que se nos escoite así de ben, temos na mesa de son o noso queridísimo amigo Pepe Varela, o expreso de Palio. Un aplauso para él, por favor. E este que vos fala con este fermoso sombreiro e o megáfono na man, chega dende a Contiña, chámase Félix Rodríguez, pero chámanlle o Repu. E agora sí, non podemos marchar sen antes presentar, despedir, desfrutar e aplaudir a unha parte imprescindible do noso espectáculo, que non é outra que a banda de música Santa Cruz de Ribadulla, para que pido un fortísimo aplauso, porque... porque chega a presentación a súas esquerdas con corpo de madeira, 25 chaves por segundo e 38 fusas por minuto, as madeiras da banda. ¡Es un aplauso! Tengo outro recuncho e en representación do misterioso detective Clouseau, o saxofón.
participantes. Escoiten, tremendas trompas. Agora quero escoitar palmas para recibir os máis chulos da banda. Non podían ser outros que os trompetas. Xente, nunca vos pasedes ao lado escuro e que a forza vos acompañe, porque chega o metal grave da banda. ¡Este te aplauso! Dende logo atrás chega o ritmo da banda, a vida da banda, son os nosos irmáns, a percusión! E en último lugar, pero non por ello menos importante, o do Moutinho da Man, o que máis manda, Maestro Rodríguez Ramos! ¡Ese berro y esos aplausos! Moi ben! Uf! Moi ben, moitas gracias. Desprendedes moitísima enerxía en forma de aplausos. Hoxe está o día un pouco nublado, pero para nós acaba de sair o sol. Bueno, pois... Agora seguimos rematar. Imos facer un xogo que é o nunca visto entre presentador e audiencia. Porque o Daico é un grupo que alá onde vai lle gusta innovar, sempre quere facer algo distinto, sempre algo novedoso, en cada sitio unha cousa distinta. Entón, se alguén xa nos veu, pode marchar xa, vale? No, o que imos facer agora é que eu como presentador, eu agora... Espera, vou non facer sin o... para que quede así en segredo, xa verás, mira. Eu agora digo-vos, bueno, que tal, pasástelo ben? E vos dices, sí, aunque sea mentira. Sí, queredes máis? Sí, claro, outra, vale. Pero, no, cando eu pregunte. Agora, cando vos lo digo por aquí, para que non escoite ninguén. Bueno, que, pasástelo ben? Sí! Queredes máis? Sí! Queredes outra? Sí! Falamos de música? Bueno, pois imos facer unha máis. Se chegan os meus compañeiros, teñemos que contar un pequeno segredo acerca desta peza. E é que non los catro, ainda que nos levamos bastante ben, de vez en cando estamos ensayando, bueno, no local de ensayo, pois a veces facémonos algunha que outra bromas, facémonos bromas. E hoxe gasteilles unha, e non a deberon entender porque non riron nada, pero nada de nada, Eso sí, miraron así de reollo, un sorriso malicioso na boca e dixeronme, repu, ten coidado hoxe na peza dos tubillos porque hoxe igual bailas. E eu de bailar ando moi xusto, pero como son un tío valente, non hai máis que ver con que pinta subimos ao escenario, voume atrever, ímonos atrever. Moitísimas gracias por vir, esperamos que disfrutarades tanto como disfrutamos nós. Non deixedes de visitarnos en www.daico.es, no Facebook dalle aí a gústame. Creo que estaremos encantados de volver sempre que haxa un par de botelliñas de viño para o Daico. Moitísimas gracias. Estás? Eu si, e ti? Estás, non? Sí.
¿Qué? Ajá. Muy bonito, ¿no? Trae pa' aquí. Ti que eres el solista. Ponte aí. Que xa sei que fuches ti, que isto xa o tocamos máis veces. Xa sei que... Ponte aí. Sorriso. Aí, peínate aí. Vai. Sí. Sin querer, mira, tira para adelante, tira para adelante. ¿Dónde están? Mr. Stray. ¿Dónde están? ¿Dónde? Detrás, alá, detrás. Ahí. Oh, espera. Ali no hay herida, ¿Dónde? Espera. Ahora, dime. Nena, non me teñas medo. Esta noite ir a verte. Nena, non me teñas medo. Déixame a porta trancada, ai, cunha palliña de centeo. Un detalle para nós. Déixame a porta trancada. Pero non fai falta sacar corchos. No. Entonces, bueno. Eu para todos, non sei como de repartir. Un papel de bolas. Para explotar. Bueno, ahora abro. Non fai falta. XV, Festival de Bandas de Música do Patio, Odaico. XV que é un insulto ou algo? Ou é que a película é para maiores? Ah, por aí vai ben. Para a foto. Muchas gracias. Gracias. A miña burriña cando vai o miño vai toda fariñada, cheña de frío e máis desfiada. Ai, a miña burriña sempre vai cargada. A miña burriña cando vai o miño vai toda fariñada.